A música é a vitamina da vida. Que sería do ser humano sin música? Moitísimas grazas. Eu que queira que lle cante a me de pagar primeiro esta miña gargantilla non lle fixo un carpinteiro, non lle fixo un carpinteiro. Ai, la, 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 ai, la, la. Meus amores afuxiron, triste soedades viñeron, a calma perdi